Ola, bo día. Imos ir dando comenzo porque vimos a escoitar aquí a Elena Vázquez Cendón, pero eu teño un pouco que darvos a benvida. Eu son Carmen Fouces Díaz, son concelleira do Concello de Pontevedra e somos un pouco responsables de todo este sarao, de que vos esteñades hoxe aquí, que teñamos a posibilidade de escoitar a Elena do que nos, bueno, pues do que nos vai a trasladar e as cousas que nos van dicir. Como ben sabedes, no 11 de febreiro é o Día das Mulleres na Ciencia, das mulleres e das nenas na ciencia, e desde Pontevedra normalmente facemos algún tipo de acto. Sempre facíamos algún encontro de investigadoras, Elena ten vido algunha vez, algún ano, pero este ano nos lanzamos un pouco a piscina, a ver se vos gusta. Fixémolo con moitísimo cariño, con moitísima, bueno, pues con ilusión, con paixón, con ganas de transmitirvos e pois o que nos creemos que é a nosa función como administración pública, que é crear un ecosistema onde se podan encontrar, pois en este caso, as mulleres e a xente de ciencias co público en xeral e concretamente hoxe cos escolares da cidade da comarca, non? De Pollos, sei que tamén veu xente. Polo tanto, nos facemos a nosa parte, intentámolo facer da mellor maneira posible, ofrecervos, creo que, unha visión do que temos neste país e do que é a ciencia e, sobre todo, en este caso, xa que estamos no 11 de febreiro, da posición das mulleres na ciencia e agardamos, como dixen, que vos gustara. Moitísimas grazas tamén ao profesorado que sei que se implicou moito para vir e para hoxe estar aquí. Como digo, todos temos un pouco que facer o que nos toca. A nós nos toca, como Concello, pois crear isto, a vos toca pois aproveitar a oportunidade e escoitar e aprender e formarmos, o profesorado sementar ese coñecemento e esa ilusión por aprender, as científicas mostrarnos, facer o seu traballo, mostrarnos un pouco o que nos dan e bueno, pois aquí estamos, mañán vamos a seguir tendo un día creo que moi bonito, moi divertido, vamos a ter moitas charlas, pequenas charlas de 15 minutos dun elenco enorme de mulleres e de homes divulgadores da ciencia que está aberto o teatro para todo o mundo que queira entrar, é entrada de balde, non pasamos lista, é dicir, é absolutamente voluntario, quen queira vir, quen non queira vir, ou se quere vir un trozo, se quere vir un pouco pola mañán, pola tarde, o que sexa. Creo que vai ser un encontro moi chulo. É a primeira vez que se fai un encontro destes en Pontevedra e estades todas e todos convidados, por suposto. E xa, para rematar, decirvos que estou ca doutora en Ciencias Matemáticas, Elena Vázquez Cendón, profesora da área de Matemática Aplicada, investigadora centrada na matemática industrial, un área, vamos, creo que me parece apaixoante, así dito, decana da Facultade de Matemáticas da USC, Premio María Josefa Gonenburger 2022, é un dos premios máis importantes que se lle dan ás mulleres científicas neste país, pola súa traxectoria investigadora e tamén polo seu compromiso coa divulgación e combate contra o nesgo de xénero nas disciplinas STEM. Ten unha carreira, bueno, apabullante, a que ten que ver con todo o que é a aplicación das matemáticas na tecnoloxía, no que é todo na industria. Participou en proxectos internacionais, nacionais e de todo tipo para, ela me comentaba agora que na súa tese doctoral fixera un estudo das correntes do río de Pontevedra e bueno, a verdade é que ten unha vinculación importante con Pontevedra e, bueno, eu creo que en este caso pois está aquí por o que representa como científica, como traxectoria científica que ten e tamén por o seu traballo e por a súa loita por a visibilidade das mulleres na ciencia e nas matemáticas en concreto. Xa vos deixo con ela, que é a que está hoxe a protagonista, e moitísimas grazas a todos e a todos por vir. Moitas grazas, Carmen. Bueno, pois, bo día a todas e a todos, agradecer a Carmen a presentación, agradecer especialmente o traballo, organizar este punto de encontro non é trivial, como nos gusta dicir en matemáticas, e dar as grazas tamén a todo
a todo o profesorado, hai varios compañeiros e compañeras de promoción, Xosé colocou a foto da Orla, porque nunca coincidín con tantos no mesmo espazo, e como moi ben nos decía a concelleira, pois o punto de encontro empeza hoxe, o Día da Muller e a Nena na Ciencia é mañá, e aí hai un montón de compañeiras as que tamén valoro e admiro moito, así que non vamos a botar hoxe o telón, estades convidados a vir mañá. E isto do Día da Muller e a Nena na Ciencia, xa este o 8º ano, non é algo que se nos ocurra só aquí, pero sí que a cidade de Pontevedra ten un eco moi especial desta idea que se lle ocurriu a Nacións Unidas, porque cando fixeron as contas e botaron números, os números non casaban, non? E entonces dos números hai que aprender para ver onde temos a veces certas diferenzas que, ao mellor, se non fosen os números, non as veríamos tan claramente. Entonces, decirvos que, precisamente este ano, está moi vinculado, entrei na página web de Nacións Unidas, está moi vinculado a certos obxectivos do desenvolvemento sostible, dos ODS, e fíxome moita ilusión saber que o lema da conferencia mundial que vai haber é Auga únenos. E como moi ben anticipaba Carmen, pois a conexión que teño coa provincia de Pontevedra é sobre todo a auga e sobre todo a súa ría. Entón, esa é a foto de cando se asinou. Bueno, e esta é Elenita, que é unha moneca de ganchillo que fixen eu con un patrón ruso. Eso é estar ganchillando sempre en coordenadas cilíndricas ou polares e é capaz de sair unha iluminada tan simpática que está comigo no despacho. Probamos moitas cousas, pero non probara se quedaba ben enmarcado isto e, bueno, o título era O saber e o sabor das matemáticas de proximidade. Que hai saberes nas matemáticas, o tedes claro, pero eu creo que tamén hai sabores, non? Porque nos deixan o que degustamos, pois nos fai medrar, non? E eu creo que esos sabores son moi importantes e os quero compartir con vos. E o das matemáticas de proximidade é que, igual que estamos pensando en ser sostibles e estar a distancia cero e consumir produtos próximos, pois estar aquí para unha de Ourense que ven de Santiago e estar tamén a unha pequena distancia, e porque cando empezamos a montar todo este tipo de actividades de divulgación, da que me considero ademais moi concernida, pois primeiro puxemos referentes que o mellor eran moi lonxanas ou referentes que tiñan uns premios que nos pesaría moito. Entonces, bueno, pois que saibades que eu, cando tiña a vosa idade, estaba no Instituto das Lagoas de Ourense, entre os anos 80 e 84, que para vos sona a moi bella, e que tiña o mellor as mesmas dúbidas que tedes vos. Pertenzo a varios conxuntos, estou no Grupo de Investigación en Enxeñería Matemática, dentro do Departamento de Matemática Aplicada, na Facultade de Matemáticas. Ora creouse o CIDMAGA, que é o Centro de Investigación e Tecnoloxía Matemática de Galicia, e tamén forma parte. Tamén estou dentro da Unidade de Muller e Ciencia, dentro do Consello da Cultura Galega, porque a C de Ciencia e a C de Cultura son a mesma. Formo parte da Asociación a Ciencia e Femenino, e hai outra fundación máis grande en España, que é a Fundación Gadea Ciencia, na que formo parte dende fai pouco. Próximamente, con motivo do premio María Bonenburger, que María Josefa Bonenburger era unha matemática da Coruña, parece que me dan un premio así moi de fora, pero simplemente era que o seu bisavó era alsaciano. María era unha persoa encantadora, ela era super humilde, e decía que, bueno, que na Coruña o seu apelido estaba nas alcantarillas, porque a Fundación Bonenburger fixo as alcantarillas da Coruña. Entón, ela relativizaba así os méritos, pero era moi grande, non? Entón, bueno, sairá próximamente esta unidade didáctica que fixo o dibuixo, pois eu creo que me deixou moi ben parada, melloroume bastante. Poderedes consultalo na web da Unidade de Muller e Ciencia próximamente. E ademais de falar da xente de proximidade, eu, dende vai bastantes anos, ese señor que está aí, Peter Lacks, foi bolseiro de Albert Einstein. Eu o coñecín cando veu a Santiago no ano 2007 e aí está estrenando o libro de honra da Facultade de Matemáticas, e a súa reflexión é froito dunha boa pregunta. No xornalismo temos que levarnos moi ben cos xornalistas, porque eles fan algo que en ciencias tamén é moi importante, é formular preguntas. O mellor a vos o das preguntas só vos son as dos exames, non? O bo canto che fan unha entrevista que xa escriben eles as respostas, ti as tes que decir, pero eles tamén as melloran.
Pero facer unha boa pregunta é moi importante para a ciencia e para moitas cousas. Entonces, outra compañeira do Instituto das Lagoas, Elisa Álvarez, que está na Voz de Galicia, preguntoulle, bueno, vostede sempre di que a un matemático inspira a alguén, e a vostede que non inspirou. Bueno, este bo home que traballou con Albert Einstein, que ten o premio Abel, que como Nobel das Matemáticas, pois todos pensábamos que nacera inspirado xa. Porque, bueno, o primeiro traballo de investigación que leín era del, e entonces el dixo, pois foi unha muller, Rod Sapiter, que escribiu o mellor libro de divulgación das matemáticas, Xogando co infinito, e eu creo que sí, neste ano 2023, só nos faltan uns detalles de dereitos de autor, conseguiremos que vexa a luz en galego. É un libro fantástico. Rod Sapiter, cada vez que quería bautizar o libro, entonces lle preguntaba a xente, ti mercarías un libro que se chamase así ou así? Se lle dicían que non, cambiaba de título. E Xogando co infinito, creo que está moi ben. Foi o noso compañeiro Felipe Gago que fixo a traducción ao galego, incluso ao facer a traducción ao galego digo algúns xiros con cousas de xeografía en galego. E a historia desta mestra é que ela era unha muller húngara que, fixadevos, naceu a principios do século pasado, entonces ao principio só lle deixaban dar clase en un colexio para mulleres. Foi moi boa en matemáticas, pero ao principio tampouco podía dar clase na universidade, para que vexades que chanzos fomos subindo. Despois sí que acadou postos importantes de responsabilidade en Hungría, pero ao principio era un non por ser muller. E ela no libro di que non se trata de servir unha pílula amarga nun prato doce, porque é moi honesta e xa sabe que para moita xente as matemáticas son unha lembranza amarga. Espero que non sexe ese poso que vos quede. Ela comprométese en escribirse en fórmulas e transmitir a sensación das matemáticas. Aí están os sabores. E eu, se falo de sabores, pois teño que compartir matemáticas con xente moi próxima. Fixadevos, aquí arriba está o meu profesor de matemáticas de COU, Alfonso Amorín, o meu irmão maior, que tamén fixo mates. Estos son o profesor de física, o de química e o de matemáticas do instituto. Aquí están os de Stalmat, que entraron este ano. Estas dúas nenas, super orgullosas, este Felipe Gago, o do libro, son a medalla de ouro e a de prata da Olimpiada Matemática Galega. Este é o primeiro ano que o primeiro posto e o segundo ocupan dúas mulleres. E isto foi cando me dieron o premio, con moitos profes e moitos compañeiros. O equipo de canal somos 4 mulleres, estas son as miñas compañeiras. Aquí hai compañeiros de promoción, o estudante o que estou titorizando, xente moi próxima. Moitas matemáticas de proximidade. E Martín Padrón estudou no mesmo instituto que a min e agora está na Complutense facendo mates. E como quería poñer tamén referentes vinculados a Pontevedra, pois este é a mítica 9ª promoción de Stalmat Galicia, do proxecto do estímulo do talento matemático. E na provincia de Pontevedra pois hai persoas moi adorables. Nuria está facendo medicina en estos momentos, María está facendo física en Salamanca, Kenia dinlle clase en informática, Javier está con nos en mates, Aldara tamén, Artur está no doble grao. Bueno, que vexades que agroman moitas matemáticas, como moi ben decía a concelleira, en moitos sitios. Pero a miña conexión con vos é a ría de Pontevedra. Esta semana, porque tiña unha foto de Google Earth xa velliña, era do ano 2008, saquei como se ve, e hoxe é moi fácil ver a ría de Pontevedra con Google Earth, pero houve un momento que o meu reto e a miña oportunidade, e o mellor senón non estaría hoxe aquí, era calcular as corrientes na ría de Pontevedra. Eu vos decía que ora é moi fácil velo, pero fixadevos, así era como veían o mundo no 1547, fixadevos como veían as rías, Isto está cartografiado de sur a norte, por eso están todos coa cabeza para baixo. Eso é daquelas, e isto tiña mérito. Antes os mapas eran como os Big Data, e entonces a veces incluso metían illas que non habían, ou poñían cousas para despistar. Había fake news nos mapas. Pero nós, nas matemáticas de proximidade, tivemos un referente en matemática industrial, que foi Domingo Fontán. El é de Porta de Conde, e el se propuxo que para que Galicia se desenvolvese tiña que ter un bo trazado de ferrocarrís e de estradas, e para eso había que coñecer o rostro de Galicia, había que coñecer a orografía. Entón, pateou Galicia durante 17 anos, o seu irmán en Noia medía máis ou menos ao mesmo tempo presión e temperatura, e hai unha fórmula, para isto sirven as fórmulas de matemáticas, unha fórmula de Laplace, que sabendo a diferencia de presión e diferencia de temperatura se pode coñecer a altitude.
E con esa historia, pois, Domingo Fontán nos fixo ter o orgullo de ser a primeira parte do Estado de ter un mapa científico. Porque el, con eso, iba poñendo todas as alturas, primeiro triangulou, a trigonometría é estratégica, non é un business dos de matemáticas, eu non podería vir hoxe en tren dende Ourense se non houvese un bo trazado de ferrocarrís, e para iso hai que triangular, temos que conectarnos co ceo astronómicamente, pero tamén coa Terra. E aquí están os triángulos que na triangulación de Fontán estaría Pontevedra. Incluso facendo estas cousas, pois diredes, bueno, pois ela lle gusta moito Fontán, pero que fixo este bo home, vai 200 anos, que precisión ten co que hai agora, non? Bueno, como vos explican moi ben os vosos profes de mates, pois coñecendo o valor de un lado dun triángulo, e coñecendo dous ángulos, se coñece todo o resto da información dun triángulo, entonces el precisaba coñecer e medir de verdad un lado dun triángulo. Entonces, cerca de Santiago, en Formarís, mediu esta base. Para iso necesitou colocar 2.745 varas, que unha vara é un pouco menos dun metro, e aí en plano medir. Se hoxe o facedes coas ferramentas que tamén comparten os meus colegas de matemáticas, co GeoGebra e cliqueades onde empezou e onde rematou, resulta que se medimos tamén unha cousa a longitude no mapa e outra cousa a distancia no chan, porque teñen en conta que plano non é, pois nos daría que estos son 2.294,96 metros, e isto foi o que lle diu a Domingo Fontán vai 200 anos. Entón, ás veces, cando non temos moita tecnoloxía, temos que ter moito coñecemento. E, para min, ele é o primeiro matemático industrial, porque resolveu o problema da comunicación. E aquí ora aparece este señor, que non escoitastedes falar del para nada, e esas dúas. E esas quenes son? As de Frozen, non? E que ten que ver este señor con cara de científico serio? Pois miradevos, o marco, para que vos vexades a película de Frozen e para que se poida facer o que ele empezou a facer vai máis de 100 anos, que foi o primeiro en pronosticar o tempo resolvendo ecuacións diferenciais, o marco é o mesmo. As cores parece que non. É o que se coñece como a dinámica de fluidos computacional, é dicir, resolver como se move pois a auga, o gas, o sangue, pero metendo nun ordenador. Porque hasta agora vos pensabades que, o mellor, cando vistedes os dibuixos de Frozen, veíades Frozen e veíades unhas animacións. Non, non. O que estivestedes vendo foi a resolución de unhas ecuacións que son as mesmas que nos permiten predecir o tempo. Estos tipiños, que agora van explicar así moi rápido, lle vamos facer máis menos caso, describen cal é o algoritmo. Isto é Disney puro, pero Disney puro coa xente de matemáticas que traballa en Disney. Entón, cando din, e onde está a xente de matemáticas? En Disney, por exemplo. Entón, para ver como se moven as cousas, pois estas cousas que aprendedes de cuadradiños, flechiñas, circuliños, ben bailados e con coñecemento, nos permiten sacar os resultados que van vir a continuación. Entón, ese non é o algoritmo que teño nos meus códigos para a ría de Pontevedra, pero podía ser, por exemplo, estas bolas de neve que imos ver, vos pensastedes que vedes neve. Non. Estas son solucións das ecuacións de Navier-Stokes. E resolvendo, pois un parece que ve neve. Porque despois hai unha serie de parámetros e cuestións que se poden axustar, que ora virán, bueno, máis chulo ora cando se dan dúas, incluso hai, por suposto, isto é o que sai, aquí está a fontanería matemática, según axustemos esos parámetros, pois parece máis algo tipo neve, máis rugoso, menos rugoso, non? Hai toda esa fontanería, pero cada unha desas cousas teñen unha componente física e matemática, e cambiando eso, o efecto que vemos é diferente. Entonces, traballaron con eso para que o realismo fose maior. Esta xente estivera nun congreso que se organizou en Santiago, e nos explicaron todo isto. Podedes, si buscades Frozen e Simulation na rede, accededes a este vídeo. O que estades vendo aí do efecto do coche, insisto, son solucións de ecuacións.
hai moita modelización matemática, da que Benito sabe tanto. E, por exemplo, o castelo este, sería unha pena facer o castelo e rompelo, non? Si sabemos que en realidad é un xemelgo digital dun castelo de neve, pois dá menos pena, non? Pois isto é simulación numérica. Incluso a simulación a veces tan chungos resultados que te dis, pero isto que pasa na realidade? Isto creo que o que ven a continuación, neste equipo había un ruso, non? Entonces, isto é unha solución de referencia, botaban unha bola e se enrolaba como unha alfombra. E puxeron o caso real, porque cando lle saiu, o que ides ver agora, da simulación, o ruso decía, sí, isto que pasa por alá, os americanos tiñan menos neve, os que estaban aí en Disney. E entonces este é o caso real e fixadevos como lle saiu a simulación. Mola, non? Pareces. A veces, cando che dá unha solución ás matemáticas e che parece un pouco increíble, tes que ir á realidade a validar, non? Bueno, incluso os persoeiros que salen na película, tamén hai cuestións que están feitas con simulación, todas esas historias, o de pisar o neve, bueno, pois sinto desvelarvos que o que veíades non eran persoeiros do outro estilo. De feito, xa a finais este é o fin solo deste vídeo, e isto era para que tivesedes un exemplo de aplicación. E como nos organizamos para que acabe saindo eso? Bueno, pois temos un problema real que para Domingo Fontán era a comunicación de Galicia, para os de Frozen que parecese normal, para min entender a ría de Pontevedra, e isto hai que escribilo cos nosos emoticonos, cos nosos símbolos, por iso aprendedes as derivadas, as integrais, incluso os límites, que parece que producen certo arrepío, bueno. Pois todas esas ferramentas matemáticas o que nos permiten é facer unha foto da realidade e escribila matematicamente. Que acontece? Que poucas veces temos unha solución exacta como a que podedes achar para a ecuación de segundo grado, ou para sistemas lineais que resolvedes, ou para moitas das cousas que estades a aprender. Entonces, entramos nunha parte das matemáticas moi humilde, que son os métodos numéricos, porque ao mellor non resolvemos exactamente, pero tratamos de que a solución aproximada teña unha certa calidade. Esos son os métodos numéricos que nos permiten baixar na flecha e logo temos un problema numérico. Este problema numérico, a man resolveuno o tipiño que estaba coas protagonistas de Frozen, vale? Para predecir o tempo. Pero normalmente isto pasa pola computación. Cando non había moita potencia de cálculo, as persoas que calculaban eran sobre todo, ademais, mulleres, seguro que vistedes figuras ocultas, non? En Rusia pasaba o mesmo, hoxe programamos con distintas linguaxes, empregamos os ordenadores e obtemos unha solución numérica. Entonces, digamos que o camiño da simulación numérica, que é o que eu me dedico, pois ten todo este percorrido, vale? E para iso hai que falar con moita xente para codificar. E, como resulta que aconteceu para o lema de hoxe, pois a auga e a conexión é o que nos une. O ano pasado fixeron un artigo, Patricia Ruiz, nesta revista de Medio Ambiente, sobre todo conectando auga e matemáticas, e, bueno, ele é Alfredo Bermúdez, ele foi o meu director de tese, ele estaba na foto cando me diron o premio, e ele foi o que diu resposta en este maletín de ferramentas matemáticas. Ele é un gran referente nacional e internacional, todas as persoas que traballamos con ele somos moi afortunadas, e ele empeza explicando que o primeiro que hai que facer é a modelización matemática. A auga é un fluido que se está movendo e que vive unha serie de procesos e temos que telo en conta. Eso o escribimos normalmente con ecuacións diferenciais, dicir, as derivadas son moi importantes. Normalmente nos traballamos con estos modelos que, como di el, son mecanísticos, pero ás veces o que hai son moitos datos e esos datos hoxe é o que está por trás do aprendizaxe automático, que é a estatística de toda a vida, pero que ahora se chama Machine Learning, pero os nosos colegas de estatística levan traballando con isto moito tempo. E o mellor, a veces é importante ter en conta a pluviosidade, como se contaminan ou non as rías, que pasa a auga do río, como vai a ría, e ás veces incluso aparecen preguntas, non? Cando se pode parar unha limpeza, cando tes auga potable, como tes que xestionar a depuradora para que vivan ben
os que viven nas bateas e que podamos disfrutar das praias. Bueno, eso é entrar na optimización. E nesa revista pois, participábamos varias persoas. Fixadevos, aquí está Gemma Martín, ela está en Aganova, en matemática e doctora en informática, e entonces ela insiste que bueno, o sector da auga tiña que empregar datos e modelos. Este señor que tedes aquí é o director de Acciona, e entonces o que indica como as matemáticas e a inteligencia artificial permiten predecir e actuar en tempos de crise. Este outro señor, Antonio Lastra, ele é responsable do canal Isabel II e di que ora non fan ningunha obra se non teñen en conta o modelo matemático. Este xemelgo digital que pode estar no ordenador e a esta pois a coñecedes algúns desde hace un ratiño, non? E eu aquí o que aportaba é que as matemáticas e a simulación numérica incluso ten un punto de sostibilidade maior, porque métodos numéricos que desenvolvemos para un tipo de problemas, se esos problemas teñen o mesmo ADN matemático que outros, pois tamén os podemos reciclar. E cal é a miña historia coa auga? Pois a miña historia empezou precisamente con Alfredo Bermúdez, alá polo ano 86, dende a COTOP, dende a Consellería de Obras Públicas, lle pedían como optimizar a localización dos emisarios submarinos nas rías galegas, é dicir, onde poñer esas cañerías que botasen ao mar pois a auga que enriquecemos nas cidades, e o de enriquecer daquela maneira. Entón, para pensar o problema matemáticamente había que coñecer os campos de velocidades e as alturas da auga, para logo facer esa optimización. Bueno, eu estou hoxe aquí porque no ano 86, eu rematei a carreira no 89, pois non había un software que permitise calcular as corrientes, non? Entón, nos puxemos a programar esas cousas, despois, xa facendo case un spoiler, conectamos con xente da Universidade da Coruña e acabamos registrando un código propio ao turbillón e despois eso medrou máis todavía e agora temos un software de libre disposición que a xente se pode baixar, que se chama Viver e que permite facer estas cousas. Volvendo a como fixemos, para que teñades un pouco de idea, bueno, volvendo a Fontán, que eu son moi fontaneira, isto é como Fontán deixou na Carta Geométrica de Galicia a ría de Pontevedra. Aquí está a Illa de Tambo, aquí está Sanjenjo, como se escribía daquelas. E a representación é moi boa se pensamos en vai 200 anos e isto é o que nos salta agora. E como vin eu a ría de Pontevedra? Bueno, pois eu para traballar coa ría de Pontevedra precisaba coñecer cal era o contorno da ría de Pontevedra e entonces aquí se metía toda a contorna e como se trataba de calcular as corrientes dentro da ría, aquí en Google Earth identifican que aquí é a entrada da ría, nos cortamos tamén en vertical e estes rombiños que vedes por aquí, pois é onde fomos a calcular. Entón, é como se primeiro tecésemos, igual que fixo Fontán, unha rede de triángulos na ría, e logo, en cada triángulo, como nos queríamos, inicialmente supoñamos que non había praias, que a auga se deslizaba na fronteira, porque queríamos vela globalmente, entón queríamos ter un único vector normal en cada estructura e acabamos diseñando este tipo de volúmenes finitos, e entón, para iso utilizamos cousas que vos aprenden e que son moi importantes, que son os baricentros. O baricentro sempre cae dentro do triángulo, entón íbamos de vértice a baricentro, vértice, e en cada trianguliño calculábamos canta auga tiñamos e canto valía a velocidade, e veíamos como intercambiábamos cos veciños. Entón é como ter a ría de Pontevedra con un encaixe de camariñas feito con rombiños ou con trianguliños nas fronteiras. O outro dato que necesitábamos para saber se estamos en Pontevedra ou se estamos noutra parte do mundo é o fondo da ría. Igual que Fontán precisaba a orografía do terreo para facer as estradas, nos precisábamos a batimetría da ría. Isto como se a ría lle pasásemos unhas pontes e vésemos como é por baixo, aquí está a Illa de Tambo, e ademais necesitamos introducir as mareas. Un xeito sinxelo de introducir as mareas é volver chamar a trigonometría e poñer unha función trigonométrica, unha función seno. Incluso se pode facer unha combinación de función seno. Entón, vamos a ter momentos no que estemos na baixa mar, na media marea entrante, na pleamar e na baixa mar. E a aportación que nos fixemos foi, sobre todo, tratar ben estes termos de xeometría, non? Que para nós era moi importante, non lle podíamos decir o da Consellería, mire, que como nos sale mal, vamos a supoñer que a ría é plana. Entón, grazas a ter un problema, tivemos unha solución, que isto pasa moitas veces,
E entonces o que calculábamos en cada sitio era como a altura da auga e a velocidade desta columna de auga. Entonces estivemos a resolver a conservación da masa e a cantidad de movimento en cada rombiño. E aquí parece que nos saltaron os anuncios de outras cousas, porque o que quería contarvos antes de chegar aos resultados é que non pensedes que este era o problema, aquí hai a solución, e iso foi trivial. Esta señora que está aí, non sei se vos sona algún de vos, Margaret Hamilton. Quen é esta muller? Esta muller é a que fixo o código para que poidésemos poñer o pé na lúa, non? Esa efeméride que celebramos fai pouco, conseguiuse chegar á lúa no 1969, aquí está o código informático que ela programou, e ela é unha activista de non decir que non, de non ter medo. Isto é algo que a veces nos bloquea as mulleres, porque eu saberei facer eso, o código estaba sin facer, que lle pasa a Rías, que responsabilidade asumo. Ela considerase moi afortunada por ter tido ese reto tan grande como facer as contas e facer un programa cando non se podía copiar de outro lado, cando non se lle podía pedir a ninguna inteligencia artificial que xo fixera, tiña que parilo ela. Entón, ela di que nunca deberíamos de ter medo de dicir non o sei, non o entendo, e moito menos a pensar que se facedes unha pregunta, a pregunta é tonta. A pregunta nunca é tonta. Eu podo dar unha resposta tonta se non a sei, pero a pregunta sempre que é importante. E temos que asumir que podemos cometer erros. Ela di aquí algo valiosísimo, non? Di, aquellos que sepan fallar de forma estrepitosa son los que pueden conseguir cosas grandiosas. Así que non vos preocupedes por confundirvos, en realidade os libros que empregades a veces de matemáticas son libros de solucións, pero todos facendo matemáticas tachamos, todos os profes tachamos, os problemas non nos saen a primeira. Fixadevos, ela fixo isto no ano 69 e pasou un certo tempiño ata que no ano 1916 lle diron a Medalla da Liberdade en Estados Unidos. E o tipiño que está detrás seguro que o coñecíades, non? El lle diron unha vez. Pero el no 69 non estaba facendo algo tan gradioso, pero bueno, hai que recoñecerlo tamén. Entón, puxen a Margaret Hamilton de teloneira dos meus erros, porque a min, cando me empezou a funcionar o ordenador e me empezaron a sair, estas son flechiñas de velocidades nas rías, eu xa estaba moi contenta, teño que recoñecelo. Pero Bermúdez, que sempre miraba, buscaba derivar a segunda, cando viñeron os colegas franceses cos que traballábamos, decía, bueno, Elena está moi contenta, pero a min estas flechas de aquí, que a auga sube baixa, sube baixa, sube baixa, pareceme raros. Claro, nos podemos poñer exóticos e decir que hai un cañón no fondo e a auga fai cousas raras. Pois non. Había unhas cousas que aí se anulaban, que eso facía que isto saíse mal. O cañón ten moita resolución, creo que aquí o vedes en cor mellor, vedes as flechiñas todas como peinadas, non? Bueno, entre isto e isto, a diferencia estaba en que había unhos autovalores que daban cero por unhas casualidades, entonces o que había que recetar o método numérico era un pouco máis de viscosidade e quedou planchada a ría. Aquí xa sale en color. Sobre todo, a miña homenaxe aos erros, a todas as cousas que non me saíron, que me desesperaron, que me tocaron no orgullo, sí, pero que fixeron que cando saíran estes resultados eu me alegrase moito. A ría de Pontevedra, sabedes de aquí a aquí cantos kilómetros hai? Canto terá a ría de Pontevedra así en diagonal? Isto depende, cando pregunto depende, se en Ourense din pouco, se en Pontevedra moitísimo, porque estou vendo aí unha ría de Pontevedra espectacular. 14 kilómetros. Entonces, dende que lanzamos a onda de marea, porque aquí só está contado a diferencia entre un nivel de referencia e a onda de marea. Pois a diferencia serían 4 metros que dan por aquí hai como un rebote da onda e logo se propaga. Cando estamos na pleamar, só se ve a propagación da onda, porque a velocidade é cero, entón por eso non salen as flechiñas das velocidades, e por eso vedes esta parte cromática, que é a propagación da onda moi limpa. Isto é cando a auga volve para atrás, a media saínte, e isto sería a baixa mar. Bueno, eu con estes resultados fui moi feliz, e esa parte foi importante. Como podemos saber cantos peixes hai no río Mandeo? E despois de falar da auga, nos interesamos polos inquilinos. O peixe chega subindo dende o mar río arriba ata o lugar de Chelo. Alí hai un encoro artificial que supón unha barreira para o remonte e nunha marxe construíuse unha escala.
A escala é unha canle que permite superar este obstáculo sen demasiado esforzo para os peixes. A escala está emprazada aquí porque o peixe sempre busca remontar o cauce o máis arriba posible. A entrada da escala ten o seu propio caudal para guiar o noso amigo. Chámase caudal de chamada. As bogas, lampreas, troitas, reos e salmóns utilizan esta escala, pero a anguía é a única que é quen de superar o encoro directamente. O peixe vai pasando de recipiente a recipiente e sobe pouco a pouco. Nestes espazos pode pararse a descansar un chisco sen que o leve a forza da corrente e así seguir remontando. O vídeo está moi ben feito, de sistemas para remontar o río, ascensores ou escalas como a de Chelo, que é de fenda vertical. As zonas de cría atopanse en augas tranquilas e limpas río arriba. Os peixes remontan así a un treito de río onde non podían chegar, recuperando as zonas de reproducción dos seus antepasados. No treito final da escala, os enxeñeiros puxeron un bioescáner, que é un aparato que grava e conta os peixes. É capaz de medir as dimensións, a velocidade, facer fotografías e vídeos como este, rexistra a hora de paso, a temperatura da auga e tamén analiza se o peixe sobe ou baixa o río. Con todos estes datos podemos saber cantos peixes hai, se o curso fluvial está san e se podemos pescar con garantías de conservación e mellora da fauna. Ao saír da escala, o peixe segue nadando de volta ao fogar. Esta, de verdad, está protegida por arriba. E diréis, que ten que ver esta muller con isto? Bueno, pois para deseñar de xeito óptimo as escalas de peixes, pois colaboramos con xente da Universidade da Coruña, os que coñecín precisamente no Mosteiro de Pollo en un momento que nos puxeron en contacto a todos os investigadores de Galicia que traballábamos en cousas da auga, e entonces se trataba de diseñar de xeito óptimo as escalas de peixes, non? Entonces, xa vos explicaron moi ben, pode haber un encoro que pode ser natural ou non, ao final é unha rampa de accesibilidade e cos muriños pois se frena a auga. Na Coruña tiñan este prototipo que tiña esta estructura metálica por riba que estaba conectada a estes ordenadores que xa vedes que son moi vintage porque son casi 3D, teñen un bo fondo. E entonces podíamos sacar datos e sacando datos podíamos identificar se o modelo matemático para as escalas de peixes nos valía o das rías, porque nas rías asumíamos eso que a velocidade iba a ser a mesma en toda a columna de auga. Entonces os colegas de Coruña o que fixeron foi representar o dato medido e entonces o que está aquí pintado é a componente horizontal da velocidade, en cor está o módulo e se non están as flechiñas. Entonces, bueno, se ve que hai recirculacións. E ademais pintaban a componente vertical, porque queríamos saber se un modelo 2D era suficiente. E aquí, como vedes, a componente vertical é bastante uniforme, incluso para unha sección cortando por aí, eran capaces de pintar as velocidades medidas a distintas alturas e veían que máis ou menos eran as mesmas. Es decir, nos interesaba a primeira parte da flecha, se a modelización era correcta. Logo hai outro número que se pode calcular que nos mide pois, cal sería ese canal central. Sería como facerlle un fontán aos peixes, o canal central, porque van os peixes, é importante que haxa recirculacións, os biólogos nos decían que era importante que se xerase este remoinho, porque no centro do remoinho a velocidade é cero e así os peixes aí descansan en modo spa. E había que facer estas cousas, isto fixemos na tese de Luis Cea, ele é catedrático na Universidade da Coruña en estes momentos, e incluso aquí a precisión tamén é importante, a calidade da aproximación. Se empregábamos métodos coa mesma precisión que o que chamamos orden 1, que o que empregáramos nas rías, pois en vez dese camiño central tan ben armadiño, vedes que o que nos dá o pintar a componente da velocidade non quedaba moi ben. Claro, se nos mirásemos solo para fardar e para non seguir aprendendo, pois aquí, se mirábamos para a superficie da auga, quedaba bastante ben, porque daban máis ou menos igual todos os modelos, pero se mirábamos a componente X da velocidade, pois os métodos que eran de segunda orde, este que está aquí pintado, dá máis precisión. Entonces, en matemáticas tamén a veces imos como no circo, vamos a, según nos saen as cousas, buscamos algo máis difícil, algo máis preciso. Na parte da recirculación hai turbulencia, entón hai que meter máis precisión. E entonces, despois resolvemos, fixadevos, empregamos casi 16.000
rombiños, aquí, bueno, vese como moi pixelado, hai outra vez unha rede de trianguliños, e isto sería o canal de chamada que decía no vídeo, o peixe viría por aquí, se non quere descansar, collería augas arriba este canal, e se quere descansar, metese no rimuiño. Logo tiñamos o dato experimental en certas seccións, que son os trianguliños de aquí, e os trianguliños parece que se axustan bastante ben a distintos modelos de turbulencia. Nos, con humildade, temos que ver como nos van as cousas. A veces facemos modelos de xuguete, matemáticas, obtemos solucións analíticas, pero que nos interese o caso real. E facendo estas cousas, tiñamos pendente, vos dixen, que na ría de Pontevedra supoñamos que sempre había deslizamento, que non había praias, pero logo tiñamos un reto que era entender que pasaba cando a auga iba para diante e para atrás. Claro, se non tiñamos auga, non tiñamos ecuacións. E tivemos que tamén adiestrar os nosos algoritmos para saber canto tiña que mollar e cando non. E aí colaboramos con xente de xeografía da Royal University de London, con Luís, e entonces no estuario do Crouch, que anda por aí, eles teñen pois esta zona dun río, despois casi se lle fai unha illa interior, e eles tiñan datos reais durante 15 días en todos estes puntos de medida, non? E aquí había que anegar e retirar a auga. Entón, esta era a batimetría desta zona que non é tan próxima, pero son as mesmas ecuacións, só lle cambiamos o ficheiro de entrada. E, bueno, vedes que, bueno, aí están as zonas máis profundas, menos profundas. E vedes como se vai movendo, a auga ven por aquí, vai acabar cubrindo todo eso, non había auga inicialmente, esta é a altura da auga, sale por aquí na zona da illa esta en cuestión, e o código está programado con esas ecuacións da conservación da masa, a cantidad de movimento. Introducimos un xeito de secado mollado para inundar o que estaba seco. Traballamos moi ben con esta xente de Inglaterra e logo volvemos a decir, bueno, e isto é paixón, pero isto canto ven sendo de bo. Bueno, eles tiñan unhos sensores para medir a altura, a velocidade a 10 metros de profundidade, e aquí nos 15 días vedes os ciclos en distintos puntos, despois de pasar a illa esta, ao principio. Entón, aquí o dato experimental son os puntiños e logo son distintos modelos. E vedes que a tendencia se colle bastante ben, con isto xa nos quedaríamos satisfeitos, pero además vimos que no caso de medir solo a altura da auga, pois, cando Luís me mandou os resultados, pois con pasión de nai, porque antes estaba facendo el, pois aplaudí moito porque este axuste é maravilloso, vale? E para facer isto, pois son os mesmos métodos que naceron a partir do que fixemos aquí. E logo nos puxemos de acordo non só coa xente da Universidade da Coruña, senón co xente da Politécnica de Madrid, perdón, de Cataluña, e co Centro de Estudios Hidrográficos de Madrid, do CEDEX, e empaquetamos todo o coñecemento no código que se chama IBER. Por exemplo, en Madrid, para as escalas de peixes, teñen unhas escalas casi tamaño natural, e aí as distintas especies de peixes a veces lle sacan sangue antes de metelas na escala, como se fosen deportistas, para ver o nivel de estrés, e lle sacan despois, porque tamén traballan no que é o hábitat fluvial, para que os peixes estén da mellor forma posible. Entón, este é o proxecto colectivo dos que estamos pois moi orgullosos. E xa para ir rematando, vos contei como empezamos na ría de Pontevedra, como nos pasamos a parte das escalas de peixes, como inundamos, e aquí é onde fixe máis de fontaneira, non só porque o meu coautor sexa Domingo Fontán, senón porque, ao mellor, algúns de vos coñecedes que Endesa tiña unha mina en As Pontes, esa mina acabou de explotarse, e como estaba a mina en novembro do 2006, pero iso empezou a encherse de auga. Aí hai un lago. Houve un momento que foi o lago artificial máis grande de Europa, ahora creo que nos ganan os alemáns por uns cuantos litros. E fixadevos, isto parecía que ben, deixaron de explotar a mina, pero apareceu un problema novo, que era un problema tipo Fontán. E o lago canto mide? E de quen é o lago? Porque a mina era de Endesa, pero ahora hai que definir cal é o dominio público hidráulico. Cal é o territorio do lago que lle corresponde aos concellos, en parte a Xunta, eso non mo sei tan ben, está aí a empresa. Entonces, claro, a normativa, os letrados din, bueno, hai que ter en conta a pluviosidade nos últimos 25 anos.
pero vedes que non dá para tanto, que o lago é noviño. Entón, había que estudar como sería unha simulación de 25 anos atrás do lago. Tiñamos aí un embalse, aí o Eume, aí que ven o río Carracedo, a unha escombreira. Entón, había que coller, por un lado, datos pois de pluviosidade, de evaporación, de todas estas zonas, facer simulacións xa co Iber, xa co software que nos desenvolvemos. Podemos facer simulacións sen ter en conta a choiva, ou tendo en conta a choiva, cambia un pouco a cantidade de auga que temos, porque, claro, un lago que non verte moito mar, pois a choiva en Galicia é relevante. Podemos, ademais, calcular velocidades nas zonas que conecta co río Carracedo. Acabamos facendo un modelo conceptual con redes neuronais e, claro, non tiñamos datos dos últimos 25 anos, pero do final dos anos sí, resultou que, con toda a información que lle metimos, a cota máxima de auga sería esta que está por aquí e, ademais, podíamos comprobar que ese modelo nos daba algo parecido, os modelos daban cousas moi semellantes á cota que tiñamos medida. Entón, lle pasamos esos datos. E en estes momentos, a definición do lago está feita grazas a estes resultados. Decidiron que será a cota máis alta, decidiron que será o dominio público hidráulico, e entonces este é o mapa de Fontán con Pontes de García Rodríguez, este é o Google Earth tamén do día de onte, e en realidade habería que actualizar o mapa de Fontán para meter o lago, aí hasta unha praia ali. E, entón, para que vexades que entre as aplicacións das matemáticas están unhas matemáticas a veces xurídicas ou a veces de peritaxe. Isto non acaba hoxe, sigue mañá, pero, sobre todo, moitas grazas pola vosa atención. Supoño que, ao mellor, algo de curiosidade despertan estas fotos. Primeiro, aquí está Ángela Ruiz Robles, que é unha matemática galega moi tecnolóxica, que montou o libro electrónico, e eu estou nesta presentación, nesta folla, falando de erros. A guapa é a miña nai, e eu son esta que está aquí coa pala, probablemente na praia da Lanzada. E cando falan de científicas de película, eu o máis parecido que teño unha científica de película é a miña gran semellanza con ET. Non me digades. Moitas grazas. Moitísimas grazas, Elena, a verdade que como vedes, un luxo ter hoxe aquí a Elena con nós. Supoño que teredes moitísimas preguntas, ou algunha, mellor traedes preparada. Polo tanto, vamos ir pasando o micro e xa nos vades contando. A ver, quen levanta a man por aí? Quen se anima? Lembrade que non hai preguntas tontas. Por aí. A ver, algunha curiosidade? Algunha curiosidade, algunha pregunta? Sí, por favor, ali no fondo. Hola. Hola. Bueno, mis dudas van... Bueno, estoy haciendo un TFG sobre mujeres en la educación STEM y, bueno, ya que vine a escucharte, me gustaría que... ¿Cómo llegaste a tu carrera, no? La influencia del entorno y la influencia familiar que tuviste en casa, que te motivó a empezar a estudiar las matemáticas y a continuar tu vida en ello. Pois moitísimas grazas. As STEM ou as CETEN, sabes que son o acrónimo de Ciencia, Tecnoloxía, Enxeñería e Matemáticas, e eu, a verdad que a min as matemáticas dironme sempre seguridade. Eu, dende pequeniña, era cousas que entendía, que analizaba, podía confundirme,
pero dábame máis seguridade que, por exemplo, a ortografía, porque non sabía suficiente lingüística para entender por que algo era con B ou con V, e iso me desesperaba un pouco. Pero as contas que facía en matemáticas, os problemas que resolvía, a min dábanme seguridade. E eu creo que iso, as cousas que nos dan seguridade, gustannos. Aunque a veces tamén me confundía, non? Logo, o meu irmão maior, o que sale aí, como vos decía, el fixo matemáticas, aunque eu teño que decir que un dos que sale nas primeiras fotos, que fun rápido, era o meu profesor de física de COU, que era xenial explicando a física. El nos explicaba cousas moi complicadas e a mí non só me gustaba o porqué, gustábame moito para qué entender. Entonces, dubidei, eu fixen a selectividade daquela, como a Sabau de agora, pensando que iba a facer física, pero de química, quería que fixese química, montou un conxuro aí. E entonces acabei en mates, porque o de mates, pois tamén era... As mates sempre me gustaron, non? Creo que a donde cheguei se pode chegar por moitos camiños. Non hai un camiño único. Probablemente vos acabaredes traballando en empregos que hoxe non existen. Diredes, que en que lío nos acaba de meter esta muller? Por eso, o punto de arranque ten que ser a motivación, algo que vos dé solidez, porque vos teredes que construir a ciencia do futuro. Entón, a min, as matemáticas dabanme, a verdad, que seguridade. E me gustaron sempre. Co para qué? É dicir, eu creo que o que quería facer é o que estou facendo, non? E, claro, logo cando cambiei, que o meu irmán maior estivese en mates, pois igual que heredara os libros de primeiro de XB, pois heredei os apuntes da carreira, incluso a primeira publicación, porque Carlos iba a traballar con estas ecuacións e logo se pasou a outro tema, profesor na Universidade da Coruña, o director do Departamento de Matemáticas. E se foi polas matemáticas financeiras, porque tamén fixo económicas. Entón, na casa, pois era normal. O que tiña na casa é a mesma preocupación que teñen as vosas nais e os vosos pais, e é que cando temos dúbidas, os pais e as nais parece que están para despexar todas as incógnitas. E non. Cada un de nós temos que tamén asumir riscos, non? Moi contenta de ter feito matemáticas, e, sobre todo, claro, ter podido traballar con Alfredo, pois é un luxo. Espera, que hora que falei del? Pois o profesor Arias, este señor que está aquí, o que montou a liada, este que está aquí, que o sigo querendo moito. E, bueno, están aquí moitos dos artífices de como acabei eu decidindo. Pero hai un risco que temos que asumir persoalmente, podemos confundirnos, tedes toda a vida por diante para virar o volante, e o mellor para seguir por o camiño no que estades. Pero, ademais, eu creo que tamén, cando rematamos, pois matemáticas tiña moitas saídas, o saben, pois hai 2 compañeros de promoción na sala, foi cando se dividiron as 3 universidades galegas, nas oposicións o primeiro ano había máis prazas que candidatos, entón, tiñamos moito chollo, sabíamos que tiñamos moito chollo, e foi, a parte da docencia, gustame moito, e a da investigación tamén. E grazas por vir. Ti tes, sobre todo, curiosidade. Ti que estudaches? Estudo acabando Educación Social. Moi ben, moi ben. As matemáticas teñen moita componente social, tamén. Máis preguntas? A ver... Non tedes ningunha curiosidade, ningunha pregunta? Sí? Sí? Sí. A ver. Bueno, espera, hai unha arriba. Vamos a abrir. Hola. Hola. Que foi o que che o teu incentivo para estudar a ría, concretamente, a de Pontevedra? E cales foron as principais trabas, etcétera? A ría de Pontevedra non só hoxe por estar alineado o Día da Nena na Ciencia coa auga e coa depuración, a ría de Pontevedra sempre, o estado das augas da ría de Pontevedra sempre interesou. E cando chamaron da Consellería, era unha das rías que había que estudar. Bueno, como viña aquí non trouxen a ría de Vigo, pero tamén fixemos simulacións para a ría de Vigo. Ao final, coller Pontevedra ou coller Vigo é como cambiar o arquivo de entrada, pero sí, traballei moito con Pontevedra. A protagonista da miña tese é a ría de Pontevedra. E empezamos por aí porque era unha das que había que estudar. Daquelas, facer a batimetría non era sinxelo, porque tiñamos as cartas mariñas, cos conxuntos de nivel, pero había que facer a cuadrícula e había que asignarlle valores. Oxe, estas cousas é moito máis fácil. E no caso do lago,
Pois moito máis fácil, porque como ao principio non había auga, coñecía moi ben a orografía, e hoxe, ademais, hai os vos LIDAR, non? E sacan as alturas moi ben. Pero Pontevedra foi, pois, porque era un dos temas que lles interesaba na Xunta de Galicia. Logo, coa xente de Coruña, temos traballado con algunha das rías en Lugo, na propia ría de Ferrol, fixose tamén un estudo do impacto medioambiental. Pero trabas non houbo, era parte do que tiñamos que facer. A dificultade era tratar ben a orografía. Cando aprendimos a tratar ben a variación do fondo, que ademais aí fuxemos unha achega importante ao coñecemento, porque non se sabía como facer ben, pois despois era cambiarlle o arquivo. Pero moi boa pregunta tamén. Tiñamos outra pregunta por aquí. Esta rapaza... Sí, unha pregunta. Ti, cando foi o proxecto da ría, o fixeches ti sola e que estudaches para poder chegar a onde estás? Bueno, eu estudei matemáticas. O proxecto en investigación solo, eu creo que non se traballa nunca. Había outros compañeros no departamento que empregaran outra metodoloxía para estudar a ría. Entonces, por exemplo, a batimetría xa estaba feita, esos datos xa os tiñamos. E logo sí que os métodos numéricos que aplicamos para a ría sí que foi máis cousa miña. Colaboramos con xente de Francia, da zona de Niza. Pero vamos, as contas, e antes de mandar ao ordenador facer, tes que diseñar ti. E incluso cando as cousas nos iban mal, eu quería entender onde estaban os erros e acabei facendo a man as contas coas letras das variables para ver por que había unha onda espuria que nos estaba dando por aí a lata, aparte desa outra que vos enseñei. Entón, hai unha parte que é máis traballo persoal e era da miña propia tese, pero sempre estás aprendendo e traballando en rede, e para o informe, para o proxecto, pois había máis xente no proxecto. Moitas grazas. Máis preguntas? Vou facer eu un par delas. Sí, Carmen, por favor. Mentras anima a xente por aí. A primeira, eu quería, si ti nos podes, si compartes isto, no? Que normalmente cando se dice que as mulleres brillantes están invisibilizadas moitas veces, pois no caso da a foto 51, que vos convido a que investiguedes que significa esa, por que se chama este evento a foto 51, e veredes que hai xente moi brillante que ao longo da vida, pois sobre todo na ciencia, que foi invisibilizada. Pero hai unha cuestión que eu reflexiono a veces, que digo, bueno, a igualdade se conseguirá cando unha mediocre chegue tan lonxe como un mediocre. É dicir, non é necesario ser super maravillosa para brillar, porque evidentemente eso é por xustiza, o sea, se eres unha persona moi competente, pois o lóxico é que chegues moi alto, pero eso non quere decir que todos teñamos que ser super competentes, é dicir que, porque entonces moitas veces a xente se achica pensando que se non vou a ser capaz de chegar aí, pois creo que tamén temos que pensar que bueno, que hai xente que somos normalitas, e para eso non pasa nada e temos tamén que poder... Entonces, aí eu creo, non sei que pensas de esa cultura da excelencia que está permanentemente, que nos enche a mochila de pedras e que nos custa despois moito traballar. E logo xa remato, xa concretamente no teu ámbito. Sigues traballando neste ámbito? En que estás metida agora? E, sobre todo, cal é o reto máis importante que tedes na túa área de traballo? Cal é esa pregunta que hai que respostar dentro de 15 ou 20 anos? Bueno, empezando polo principio, eu creo que decías moi ben, agora ao final. Somos persoas normais. E ser normal non quere dicir ser mediocre. Eu creo que o mediocre é o normal que ainda non o entendeu. Porque creo que somos normais. Ese top da excelencia, pois claro, Peter Lux. Pois Peter Lux é o bolseiro de Albert Einstein, non? E traballou con el cando tiña 17 a 18 anos. Entón, el era o xenial, non? E eu son unha normal. Unha normal que lle botou moito traballo, moito entusiasmo e que, bueno, ahora recoñecido ese traballo, ese entusiasmo. E eu creo que con eso nos temos que quedar. Temos que saber aplaudir aos brillantes, temos que saber admirar aos brillantes, pero temos que convivir coa normalidade. E iso é moi saudable o que acabas de aportar, porque se non parece que
Pois aquí hai un montón de persoas moi admirables, Peregrina é premio María Bonenburger tamén, pero non hai ningún premio Nobel en esa foto, porque non hai ningún premio Nobel de momento en ninguna das 3 universidades galegas, non? O primeiro que chegue, temos que saber aplaudilo, temos que saber aplaudila, sería un fantástico. Pero temos que convivir coa normalidade, e creo que ti o decías moi ben, porque non nos temos que cargar con pedras que non nos aportan nada. Si son para subir a elas, vale, pero para metelas na mochila, non. Entón, creo que non nos temos que estresar demais, creo que o exemplo é o de Margaret Hamilton, é dicir, temos que saber que se miramos para arriba e temos retos, vamos a cometer erros, e entón temos que depurar esos erros, non? Entón, eu creo que iso é moi importante, e entón, a hora de falar das referentes, por iso ahora queremos referentes máis próximas, non? Que son a veces persoas tamén moi brillantes, porque a veces, eu decía que o propio premio, non? Como eu son Vázquez, non? Entón, parece que non é o mesmo o Bonenburger que o Vázquez. E, bueno, depende de que ela tiña un avó alsaciano e os meus eran de Ourense, non? E tan orgullosa ela como a eu, non? Pero a veces as marcas transmiten cousas diferentes. Entón, normalidade, chégase moi lonxe con entusiasmo, con gañas e pasiño a pasiño, non? E en eso as mulleres, ao mellor, tamén somos máis expertas. O que sí que temos é tamén que despertar, non? Porque esa foto, e non vamos a facer spoiler para que fagades vos parte do traballo, tamén agocha a que quedou agochada, non? A que era brillante, pero non chegou ao Nobel, que debería de ter chegado. Entón, eu creo que iso é importante. Eu sigo traballando máis ou menos no mesmo, ora non tanto na ría, xa estamos en modelos tridimensionais, pero como viña aquí, o de Pontevedra me parecía moi acaído, traballamos en cousas de dinámica e fluidos en 3D, a compañeira que fixo a tese comigo xa fixemos cousas interesantes facendo medrar esos volúmenes finitos que eran rombiños a uns tetraedros especiais e en eso andamos para poder facer simulacións potentes e conectar esos modelos con outros modelos. No contexto da dinámica de fluidos, tamén traballo con un profesor chileno que apreciou moito en temas de fluxo en sangue, porque os modelos de fluxo en sangue son da mesma familia que o fluxo da auga. E, entón, claro, un dos retos é a modelización do corpo humano. En estes momentos, por exemplo, o Toro empezou por temas próximos, familiares, a investigar en cousas do sistema linfático. Foi pouco descubriuse que temos o sistema linfático no cerebro, a modelización do sistema linfático é importante, incluso hai xente que di que certas obturacións que se poden producir en certas veas ou arterias poden estar relacionadas coa esclerose. Entón, se podemos utilizar as matemáticas para entendernos mellor, que as válvulas aórticas harían como a medida do paciente, hai unha parte das matemáticas e a parte da medicina moi importante, non? Pero ás veces a sostibilidade é que, e aquí dende que ciencia o saben tamén, o software que está por detrás de Reganosa, co que recibimos gas nas nosas casas, pois ten ADN da Facultade de Matemáticas e a parte do transitorio é precisamente aplicar o que fixemos para a auga para o gas. E, bueno, eso funciona tamén moi ben. Entonces, donde vemos fluidos, pois tanto cando están quietos como cando están en movimento, podemos ir a aprender, ver se podemos reciclar o que tiñamos feito de antes e seguir por aí. E logo, aquí o bo de Javier está traballando en temas de propagación de virus en persoas, porque ademais as comunidades cambian, e iso é importante. E outro día, cando viñeron alumnos do STEMBAC á facultade, houve un que preguntou se isto do fluxo os virus en persoas é como os virus en ordenadores. E entonces eu non sabía nada, pero Javier se puxo a mirar e tamén hai unha cuestión parecida que se pode modelar matemáticamente. Entonces, bueno, cando nacen os problemas hai que buscar solucións. Entonces, pois probablemente haxa algunhas matemáticas que estén esperando por algunha ou algún de vos. E en algún 11 de marzo, 11 de febreiro, espero que se sean dos últimos, virá ao mellor algunha de vos ou algún de vos a contar aquí a este auditorio que fixo despois de 10, 15, 20 anos. Nunca se sabe, Eu cando volvín ao meu instituto fai 5 anos a contar o que fixera, nin se me pasara pola cabeza que volvería e levando un modelo para o de bioloxía, outro para o de química e outro para o de física. Así que hai algo que está esperando por vos para ser resolto.
Non sei se tedes máis preguntas. Sí, aí arriba. Primeiro arriba, despois baixo. Hola. Hola. Quería preguntar que ao traballar con computación, imagino que para desarrollar ese software terías que contar con equipos de programadores ou así. No caso de que fora así, houve moitas trabas a hora de traspasar esas fórmulas ou ese algoritmo que deseñaches a un programa. En que lenguaxes de programación principalmente se basou ese programa? Moitísimas grazas, a pregunta é moi boa porque de verdad que non o dixen. Bueno, a programadora fun eu. Sobre todo ao principio, os códigos da Ría de Pontevedra están feitos con estas maniñas, con estas manciñas, e a linguaxe de programación é Fortran. A mesma linguaxe de programación que emprega de figuras ocultas, cando rouba ese libro de Fortran na biblioteca que non lle deixan coller porque era negra. Fortran significa Fórmula Translator e entonces para facer códigos que sean rápidos e competitivos, pois vai moi ben. Hoxe tamén hai outras linguaxes de programación, pero sí, hai a veces dificultades, pero se tú entendes moi ben o algoritmo, pois entendes o que metiches, a veces te confundes facendo as contas, outras veces co ordenador, e unha cousa se retroalimenta coa outra. A veces o que está no código funciona, e ti pensaches que programaches outra cousa, e entón dices, pois se isto funciona, vamos a ver que é o que fixen. A veces hai o punto serendipia, non? Sabedes que os descubrimentos serendipíticos son os que son un pouco arbitrarios, non? Que non naceron con esa finalidade, como o POSIT, era un pegamento malo porque se despegaba e resulta que é un negocio, non? Hai moitos descubrimentos serendipíticos. E ás veces hai un pouco de serendipia, a veces o mellor te podes confundir e funciona. E entón dis, pois se isto funciona, vamos a ver por que funciona. O normal é que ti escribas, daquelas escribíamos a man primeiro o código, logo metíamos no ordenador, e ao mellor te confundes en algo tecleando, hai algún paréntese que quedou revirado, que non quedou no seu sitio, e as cousas non funcionan. Pero por eso, ás veces, como vos decía, facemos como solucións de xoguete, nos decimos, bueno, creo que esta sexa a solución, que teño que cambiar no modelo, e vexo se dá ben ou non dá ben, ou se dá coa precisión coa que quero que dé, pero sí, e grazas pola pregunta, hai unha parte moi importante de traballo que é despois metelo no ordenador e ver o que sai, o que non sai, e iso é tempo. O traballo da tese foron 5 anos, como facer a carreira. Claro, porque o mundo, cada vez que dices lo pillo, cal é o tempo de hoxe que me poño para ir a Pontevedra, iso hai moito cálculo por trás, moito CFD. E logo, ahora, que pasa? Ahora, como temos ordenadores moi potentes, pois o mellor os algoritmos non terían por que ser tan refinados, pero xa que tes ordenadores tan potentes, queres ir a maior precisión. Entón, sí que hai, ás veces, ahora, por exemplo, o mestrado de matemática industrial que coordino, pois hai estudantes que veñen cunha formación que era de enxeñería, ou era de informática, ou era de matemáticas, e coa formación que traía e a que lle damos, pois saen para xogar nese círculo que vos puxen hoxe. Pero a parte de modelización é importante, a parte do deseño dos métodos numéricos é importante, e a parte de implementar eso con unha linguaxe eficiente é importante. Sabedes, xa que falamos dos valores do día e dos ODS, ahora xa se fala da computación verde, é dicir, o ordenador, claro, é moi potente, pode calcular moito, pero mentras calcula consume enerxía. Entón, agora xa se empeza a dicir, bueno, este algoritmo fixo isto, pero canto tempo lle levou e cal é a pegada de carbono desta simulación? Porque a ventaxa é que ti non tes por que estar manchando pois a ría para ver como é a polución. Ti xogas co ordenador, pero antes, primeiro, claro, os primeiros ordenadores, eu vos direi que as simulacións que vistedes, o computador lle levaba o doble de tempo que o mar, porque iba máis lento. Agora as cousas son moito máis rápidas. Unha das cousas que se cultiva na investigación é a paciencia, porque xa leva a ciencia dentro, non? A paciencia está aí. Así que non vos desesperedes estudando matemáticas. Iso quere dicir que estades facendo moita ciencia. Moitas grazas. Sí, aí temos outra man pedida. Sí, por favor. Do tema da nena e da muller na ciencia, que se algunha vez sentiches
como de menos nivel por o feito de ser muller ou na carreira ou no traballo? Vamos a ver, eu de menos nivel non, sentime normal, teño 2 compañeros de promoción na sala, éramos unha promoción con moitas mulleres, teño contado algunhas veces, na Orla estamos máis mulleres que homes, pero por aí ya andábamos. E ademais éramos unha promoción, iso moi normal, que íbamos a mirar o tabuleiro e nos alegrábamos que todos aprobáramos, non? Mirabas non só a túa nota, sino que as notas dos demais. Entonces, non menos, pero sí que ás veces, e ás veces sigue pasando, porque ahora son a decana, sí que hai alguén que na forma de falar, na forma de decir as cousas, pois se le ve, non? Se lle ve así un ramalazo de que non entendeu isto da igualdade. Direivos que históricamente o símbolo da raíz cuadrada introduciuse antes que o signo da igualdade, e co que lle costa a xente pillar o da raíz cuadrada, pois o da igualdade ainda costa, non? Pero sí, o que aprendes é a protestar con educación, pero a protestar cando che queren ir a menos, non? Ou cando sí que na especialidade eu era a única muller, e Otero sabe, tiña 7 compañeros, houve algún profesor que dixo que parecíamos Blancanieves e los 7 enanitos, e non porque fosen pequenos os meus compañeros, que eran moi altos, sino porque eu era a única muller. Entón sí que aí hubo algún, que xa tiña o ramalazo, non? Que decía, bueno, a ver cando Elena nos cuentes os resultados baratos. Baratos? Se hai que demostrar isto, e non o demostraches, barato non debe de ser. Eu recoñezo que o valor positivo destas actitudes machistas foi que aprendín a protestar máis. Eso non o toleraba. Con educación e con equilibrio, pero, e ao mellor algún desos ramalazos tamén me picou. Bueno, a ti con un notable te llega. Só me presentei a subir nota unha vez, cando me dixeron eso. E subín. Non debe de ser esta unha técnica para os profesores, non hai que picar a xente, pero sí que hai que convivir, non todo o mundo entende a igualdade, senón non estaríamos aquí falando do 11 de febreiro. E entonces hai que... Oxe as cousas son máis sutís, son a decana e agora hai o que se chama os mansplaining, non? Que cando unha muller fala e expón unha teoría, para que eso pareza que xa non ten valor, despois, pasado un tempo, fala un home en modo intelectual e o mellor di o mesmo que dixeches ti, pero non che cita, non? E pode parecer que a idea é del, non? A señora concelleira seguro que lle ten pasado moitas veces. Entonces, isto que se nota, por si se vos ocurre algún dos rapaces presentes, se nota, Entonces, non, primeiro, a cortesía científica é que cando ti utilizas o resultado de outra persoa, tes que citalo, tes que poñelo en valor, bueno, pois, eso, se acaban de facer unha pregunta interesante, hai que citar a esa persoa que fixo a pregunta interesante, a túa tamén, se participastes en algo das ligas de debate, sabedes que o mellor debate intelectual é cando a xente é capaz de cuestionarse dende a elegancia, non dende o insulto. Entón, eu creo que hai que rexeitar esas actitudes que non van de paternalistas, van de, bueno, tal. Entón, cando acabas, dices, pero e isto non o dixen eu fai 10 minutos? Creo que sí. Bueno, eso está aí hoxe en día e, bueno, ahora teñen nome, mansplaining. Así que explicadevos vos, tanto os homes e as mulleres, pero explicadevos respetando e citándovos, porque iremos mellor se a igualdade nos cubre e nos define a todos. Había unha palabra por ali e outra por ali. Se algunha vez pensaches en deixar o proxecto por culpa dos fallos ou sempre estivestes aí, bueno, non sei. Sí, moi boa pregunta. Pois mira, como vos decía antes, hai un punto orgullo cando non che sae algo, che fastidia, cando suspendes algo, che dá orgullo, nos encaixa mellor os sobresalientes que os suspensos ou que os aprobados, non? Cando me confundo como decana, pois tal, pero aprendín que de cada erro, e que, sobre todo, se o integro ben, aprendo moito máis. Entón, non, eu cando empezamos a traballar na tese e empezamos a ver que pasaba co fondo e que non nos funcionaba, eu lle decía a Alfredo, non, pois ora como... Decía el, bueno, e ora cando vayamos ao bidimensional vai a ser máis complicado. Eu, non, se xo fixemos en un D, estamos máis cerca de facer o bidimensional. Eu sinto, pero son optimista, eu creo que por definición, pero orgullo teño como os demais, me fastidia,
pero non pensei en en tirar a toalla polos erros. Non, porque na vida vamos a ter que xestionalos. Así que non tirei desa toalla. Ali, hai un compañeiro. É unha pregunta un pouco indiscreta. A ti, todos eses estudos saenche rentables? Gañas moito, pouco diñeiro? A ver, este, o mellor para a xornalista, acaba de facer algo moi interesante, non? Creou expectativa, sabe Dios que vos estaba desimaginando que me iba a preguntar. E, mira, a min saime rentable. A min sí, porque eu, dende que rematei, defendín a tesina, empecé a traballar o día seguinte como profesora no campus de Lugo. Eu apunteime ao paro no mes de agosto do ano 89, pero porque había que apuntarse ao paro, pero en realidade estuve parada o mes de vacacións de quinto de carreira. E entonces me considero moi afortunada. Se estivese traballando en Disney, pois o mellor non estaría aquí ou viría nun avión para dar esta charla, que podería ser propio. Entonces, dos que están aquí, Alfonso, se non está, chega a Punta Cana próximamente. O meu profesor de matemáticas de COU creou unha empresa de informática con sede en Ourense e en moitos sitios. E claro, o patrimonio de Alfonso e o meu, pois épsilon, non? Serán cousas diferentes. A mí o que me satisface é que Alfonso é unha persoa que tamén está moi feliz e moi contenta. Já falei con ele en Nadal. Que as cousas che saian rentable depende do que cada un se poña como reto. É dicir, eu me considero que coa miña nómina como profesora de universidade eu vivo ben e me podo permitir facer viaxes e compartir o que teño, pero mellor as expectativas económicas vosas son diferentes, pois o mellor tedes que ir por outro lado, pero se me queixase, cando empecé a traballar despois de estudar toda a carreira con bolsa, pois claro, tamén, de ter a bolsa a ter unha nómina, non é que empezásemos mercando casas, as mercamos cando nos fixemos funcionarios, pero bueno, eu me sinto satisfeita. Ahora, se quixese optimizar como matemática solo a miña conta corrente, tería que facer outras cousas, o mellor. A miña satisfacción persoal e a miña cabeciña satisfeita, eu creo que me sale a conta. Pero moitas grazas. Arriba, vale. Hola. Vale. Sí. Esto es una duda que tenía porque tú, como persona que sabes tanto de mates, ¿crees que llegará un momento en el que la tecnología sustituya al cálculo mental? Es decir, que ya pasemos directamente a calcular cualquier cosa porque tenemos una calculadora que lo hará y ya está. É que, vamos a ver, eu confeso que son das matemáticas que non lle gusta facer contas, vale? Eu creo que o reto e o que nos capacita e polo que nos recoñecen a xente de matemáticas é pola capacidade de resolver problemas, porque a palabra problema non nos faga sair correndo, senón, isto é lo mío, eu quero resolver problemas. Ahora, facer cálculos, se os pode facer a calculadora, que por certo ahora hai calculadoras superpotentes que fan un montón de cálculos moi ben, sin problema ningún. É dicir, o que pasa é que non sei se vas ti tanto polo cálculo como si estos modelos dentro de nada, pois claro, mellor lle dis en estos momentos a cuestións de inteligencia artificial lle podes decir prográmame en esta linguaxe este método numérico. E xo dan. Ahora, se o teu obxectivo e tú estás facendo esa pregunta porque queres aprender, se xo dan feito, o proceso de aprendizaxe perdíchelo. Estás facendo trampas ao solitario. Ao mellor sacas sobresaliente, ao mellor tes moitos ingresos, pero non aprendiches nada. E como a partir de agora cada vez vos avaliaremos máis mirando vos os ollos para que demostredes mellor o que sabedes
e non o que outros din que se pode facer, pero se a historia é, se poden suprimir o cálculo sin máis, se facer as contas, insisto, había, e isto se explica tamén moi ben na película de Figuras ocultas, elas, e ademais as colegas de color, elas facían cálculos na ala oeste e elas facían as contas. Pero cando viron que empezaba a chegar o primeiro ordenador, pois dixeron, pois vamos a aprender a programar o ordenador, porque o de facer contas xa pasa a outra historia. Pero ahora temos que mandarlle ao ordenador facer as contas, e para iso fai falta cabeciña. Entón, eu creo que, a min, o das contas, vamos, eu son das que non lle gustaba xugar a escoba porque había que estar sumando e tal. A mí me gusta máis outros xogos de estar pensando e non de estar operando. Pero logo hai xente de matemáticas que lle encanta o cálculo mental, xente que se sabe non sei cantas cifras do número pi, eu as que dan o pidei o mes que ven, 3, 14, 16 e punto. Pero hai xente que con eso pasa ben, pero unha cousa é o cálculo, e eso cada vez as máquinas o fan mellor, e outra cousa é como ser óptimos con ese cálculo e como aportar solucións para o mundo que nos toque vivir en cada momento. E aí creo que as cabezas non son reemplazables. Aí. Pero moitas grazas, A min gustaríame saber se o programa que desenvolvechedes para calcular as correntes da ría podría ser executado nun ordenador, por exemplo, como o que temos na casa, ou foi preciso un superordenador? Pois moi boa pregunta. Daquelas, porque eu até se acabei no ano 94, daquelas eran os ordenadores que había na facultade e ahora están musealizados a entrada. Eu cando, se vides un día a vernos a facultade, digo, bueno, e aquí vin por primeira vez a ría de Pontevedra. Este é o romanticismo da Tetronis. Hoxe en día, con calquera portátil, podes facer simulacións. De feito, por exemplo, cando con un portátil que eu tiña fai uns anos calculamos o meandro de Ranillas para colegas da Universidade de Zaragoza, hoxe en día moitos destes cálculos poden facerse no ordenador de casa. Cálculos tridimensionais con unha cantidade de nodos espectaculares, pois sí que se sigue utilizando, pois o Finisterre aquí ou colaboramos con xente de Alemania e se usan supercomputadores, pero hoxe o das rías, a verdade que teño moita morriña de volver a pasar. E decía Sarai que ora ten implementados métodos con máis precisión. Un día destos temos que coller a batimetría da ría de Pontevedra e volver a ver como dá, vamos, facerlle así un remozado a ría de Pontevedra porque xa pasaron moitos anos, casi 30. Pero tamén moi boa pregunta. Hoxe, moitos dos ordenadores que tedes na casa se pode calcular, pero a veces se é o fluxo en torno a un avión ou algo así moi sofisticado, depende dos nodos que poñas, depende do número de ecuacións que resolvas, pois moitos dos nosos estudantes, pois traballos fin de grau ou fin de mestrado, utilizan os seus ordenadores. Mais preguntas? Hola. Hola. Con cantos anos sentiches que comezaches a chegar a onde querías e a comezar a conseguir o teu progreso, que comezaches a ter éxito no que ti pensaches que te gustaba, se en algún momento tiveches algunha dificultade que pensaches que non deberías seguir ou que te puxe unha dificultade que pensaches que sería máis difícil do normal e que terías que tomar un descanso, como foi o teu progreso? Grazas. Vamos a ver, eu recoñezo que cando estaba na carreira pensaba sobre todo en dar clase nun instituto. A mí a docencia gustame moito, de feito nos fixemos fotos en quinto de carreira, como pois o ano que ven non estaremos en Santiago, e isto se acaba aquí. Eu tiña unha bolsa de colaboración, e grazas a esa bolsa empecé a traballar con Alfredo, daquelas eran roturas de presa en fondo plano, e picoume a curiosidade da investigación. E creo que a pregunta é moi boa, pero non teño datado. Eu recordo que unha vez, subindo as escaleiras ao entrar na facultade, volvíamos da cafetería e alguén dixo que se podía ser doutor en matemáticas. O mellor isto hoxe sona mal, máis, pero daquelas non sonaba. Entón, son consciente, e agradezo a pregunta do momento que dixen, podo ser doutor en matemáticas. Pero nin idea. Igual que, por exemplo, co premio María Bonenburger, eu estive no inicio da unidade de Muller e Ciencia e diseñamos o premio,
e de repente coñecimos que había unha señora que estaba en Coruña, que estaba moi descoñecida, é un efecto Foto 51. Ela tiña xa cátedra en Canadá, pero se volvera para Coruña para cuidar o seu pai, e montamos a Unidade de Muller de Ciencia e o Premio María Bonenburger. E non se me pasou en ningún momento que eu recibiría o Premio María Bonenburger, porque había moitas mulleres por recoñecer en Galicia, non? Son a número 16, este o broche que viña dentro do premio. E claro, cando me enterei que estaba nominada, pois sí que eu creo que foi desos momentos de carai, pois non me esperaba, porque ademais estou outra vez no plenario e eu fixera os meus deberes, propuxemos a colegas, hai moitas mulleres moi brillantes en Galicia que poden recibir o María Bonenburger, o mellor tamén está aquí algunha próxima María Bonenburger dos próximos anos, porque eu non tiña nin idea, e máis, coas compañeras coas que redactamos o premio, cando as chamei, e dixen, eu en algún momento dixen algo, porque non son consciente. Entón, eu creo que a veces non somos conscientes dos soños que podemos ter. A min o da docencia gustábame. Picar a investigación era unha curiosidade, se podía experimentar, senón no ensino medio en aquel momento tamén había moito chollo, non? Como podo dar clase, podo investigar, e no da xestión sí que a veces digo, para que me metería en este lío, non? Aí eu vos lo confeso, fun secretaria da Escola de Óptica, fun vicerreitora 4 anos, levo xa 5 de decana, vou pa 6, pero claro, sempre que dixen que sí, pois me acordei da miña nai, cando ela decíamos, pois hai que elegir el delegado, pois non queremos ninguno, pois non sei que. E entonces ela sempre decía, pero alguén ten que ser. Entonces, esta vez, pois xa cumplía os 8 anos a decana anterior, tratei de convencer a moitas persoas para que se presentasen ao decanato, matemáticas estaba en bo momento, e non conseguí convencer a ninguén, aí unha frustración, e entón ao final dixen, bueno, acordeime da miña nai, pois alguén ten que ser. E logo conseguín outras 3 compañeiras fantásticas que están no equipo. Entonces, eu creo que a saturación, confeso, me chega máis a veces na parte da xestión. Como vicerreitora, pois, foi coordinar todo o voluntariado do Prestixe, eso foi moi especial, porque había un problema grande por un lado, pero había moita xenerosidade por outro. Aí sí que me din conta que para xestionar unha mente matemática era importante. Vamos, eu aplicaba o que aplicara para diseñar os códigos en Fortran para organizar toda a intendencia. Entonces, a veces sí, na xestión, e se hai colegas aquí presentes que tiveron algún posto de responsabilidade, a parte da concelleira, a dirección de algún departamento ou de algún centro, saben que a veces saturamos. Pero na parte da investigación ou na parte da docencia, confeso que nunca. Porque xa sabes como funciona, non che sae agora. Bueno, pois xa sairá. Algo temos que aprender de isto. Entón, aí non... Outro, como é máis voluntario, pois diste, bueno... Pero, por exemplo, ser decana na COVID, pois era un 724, non? Porque estabas todo o día pendente. Pero a xente tamén se portou moi ben. Entón, bueno, te vas retroalimentando. Non sei se engañando, pero dende logo pillas enerxía para seguir. Moitas grazas. Aí hai unha e aquí hai outra. E se mirades o reloj é 1:30, pero máis nada, eu non teño problema. Pero hai dúas preguntas, a ver. Hola, sí? Eu quería preguntar si ti pensas que vai chegar un momento en que o coñecemento científico vai sobrepasar a inteligencia humana e xa non imos poder entender, por exemplo, coa física cuántica, que cada vez faixe máis complicada. Ti crees que vai chegar un momento en que non podamos comprender? Vamos a ver. Hoxe en día estamos facendo investigación porque hai cousas que non entendemos, non? E cada chanzo das tratando de entender algo que anteriormente non se entendía. Incluso, ás veces, o coñecemento científico anula o coñecemento anterior, non? Houve un momento que a xente pensaba que a Terra era plana, que era chan, non? Entonces, eu creo que, claro, eu creo que como globo, cada vez que o inflas, se queres inflar un pouquiño máis, tens que meter moito máis oxígeno, entonces te podes quedar sen folgos. Pero creo que sí, e ademais, oye, cada vez ti te basas no que sabían de antes, entonces eu creo que ese globo non estoupa. Eu creo que seguiremos aprendendo. Sobre todo, mentras non perdamos o de estar cos pés na terra e para que estamos a investigar.
Pero xa vos dixen, xa confesei que era optimista, pero sempre facemos máis do que pensábamos. Eu na vida pensei, pois, contar a ría de Pontevedra hoxe aquí pasando unhas trampas nun cañón. As miñas transparencias esas que están aí eran unhos plásticos que se poñían nun retroproxector. Última pregunta e vamos a empezar a rematar o encontro. Por aí. A ver. Yo. Si después de estudiar una tesis tan compleja, si te fue difícil preparar las oposiciones para la carrera de mate. Mira, vamos a ver, o camiño é, despois de facer a tese, pois a universidade ten que crear a plaza, ten que haber unha plaza que podas concursar. E entonces aí tes que organizar a tua información, o teu currículum, tes que organizar un proxecto docente e un proxecto investigador. E entón aí tes que poñer algo novo e, bueno, é un reto, se ademais hai contrincante, pois é un reto porque o xurado pode dicir sí ou non, a ti ou a outra persoa. Vale, é un reto, pero que foi máis difícil unha cousa que a outra? Eu creo que é semellante. Ora sí, cando baixas para a oposición e ves que hai unha persoa que é contrincante e tal, pois, bueno, pois tes que xugar o partido e no meu caso pude celebrarlo. Sí que é certo que a semana da oposición eu dira a clase e eu estaba realmente estresada, entonces cando volvín a semana seguinte lles dixen vou a repetir a clase anterior porque creo que a semana pasada eu non estaba en condicións. Os meus alumnos pensaron que estaba enferma porque veían que eu non coordinaba demasiado. Entonces eu repetía o exercicio, a máis eran dos exercicios máis farragosos que lles contara os de Enxeñería Química, eu repetía o exercicio e con unha elegancia exquisita me iban dicindo, sí, aí se confundira. E non dixestedes nada. Es que non estaba ben. Entonces, agradecidísima a esa promoción de alumnos. Me agradezco. Bueno, fostes un público creo que magnífico. Fantástico. Creo que Elena está encantada de todas as preguntas que lle fixestes. Moitísimas grazas por conectar así, por vir. E como di ela, que a min é unha frase que me gustou moitísimo nas entrevistas que lle lín para estes días, que sempre hai algo, ela di de matemáticas, podemos decir así en xeral, de algo de ciencia, de humanidades, do que sexa, que vos está esperando. Que seguramente voso, que vai ser voso. Entonces, non vos deixedes achicar nunca, sobre todo vos, as mulleres, e nada, pa diante, moitísimas grazas ao profesorado tamén, e o ano que ven seguramente volveremos a ver na segunda edición da Foto 51. Grazas. Grazas, moitas grazas.